Estou rematando o doutoramento neste momento, estou xusto no meu quinto ano, e estou traballando coa imaxe nacional de Galicia, que se parece como unha nai moi veliña, non? Entón, Sí. traballo co tema da morte, como esta morte simbólica, cultural, identitaria e lingüística de Galicia. E estou traballando coa análise de textos que son ali da etapa dos anos 70, 80, en que aparecen estas personaxes que son estas nais que pide aos seus fillos que sigan non perpetuando a lingua e buscando a axuda desta nova xeración. E ali no Río tamén traballo, xa levo 5 anos, como lectora de galego, non? Sou a sustituta das disciplinas das materias de galego na universidade. Ali temos un programa que se chama Programa de Estudos Galegos, onde fun alumna e agora profe. Dende 2022 estou como profesora de portugués tamén no Instituto da Secundaria e implementamos hai uns anos un proxecto de ensinar tamén o galego aos nenos. Entón temos algunhas materias que cambian todos os anos, xa impartimos clases de baile, pandereta galega, lingua, cultura e literatura. Este ano ainda non teño moi claro que imos impartir, pero seguro que o proxecto segue en continuidade, non? Como é o traballo nun instituto de Río? Bueno, xa dixeches máis ou menos o que facedes, pero como é realmente o traballo? Moi desafiante, seguro. É moi distinto do que é unha secundaria, un instituto aquí en Galicia, non? Temos un público moi diferente porque son nenos que na súa maioría son oriundos das favelas. Entón son nenos con unha realidade social e económica moi limitada e isto, claro, se reflite tamén en como se portan, o tanto que aprenden, como aprenden. Son nenos así con un comportamento moi violento porque é o que sabe, non? Viven nunha realidade así de violencia, neglixencia tamén, de total abandono estatal. Pero, aínda que sexa un desafío, é tamén unha práctica moi bonita, porque estamos todos os días ensinándoles que poden vivir máis do que sobrevivir, non? O que fan todos os días é sobrevivir, non están vivendo, non desfrutan da cidade, por exemplo, que é unha cidade moi bonita, pero están en sitios moi apartados do que coñecedes, non? Os puntos turísticos, as praias que están bonitas, estes lugares onde tamén pode acceder a produtos culturais. Entón, ali teñen como 8 horas ao día en que pode imaginar unha outra posibilidade de vida. Está nun instituto que está máis limpo que as súas casas, que é máis bonito, que ten persoas que non les gritan, que ensinamos con moito amor e intentamos todos os días facer con que vexan que hai outras formas, non? Que os estudos pagan a pena ao final, que é unha forma de ascensión social, claro, e tamén de ver a vida co outros ollos, porque isto sí que creo, porque tamén son dunha familia moi humilde, tamén estive uns anos no instituto público como ese, e penso que estudar cambioume a vida. Sempre les comento iso, e intento ser a profesora que me gustaría ter tido tamén, porque tive unha profesora moi boa nestes anos do instituto e que cambioume a vida tamén. Un día me dixo, mira nena, tes posibilidade, tes potencial, hai que acreditar en ti, e penso que intento facer o mesmo, non? Como entras en contacto co galego? Porque aí no Río, ou non sei que visión teñen do galego. Eu tenho unha historia moi particular co galego, porque eu non teño ningunha ascendencia galega, que sempre me preguntan, pero a verdade é que non. E coñecín o galego aos 14 anos no instituto, por iso tamén penso que é moi simbólico que sexa eu agora profesora de galego no instituto para nenos que teñen a mesma idade que tiña eu cando tive o primeiro contacto, non? E coñecíno porque íamos ser introducidos á materia de literatura brasileira, pero antes, para falar de literatura brasileira, temos que falar de literatura portuguesa. E claro, tocounos aprender as cantigas medievais. E acórdome que estaba ali ali chamamos nos anos finais do instituto, non, da secundaria, e tiña unha cantiga de Bernardo Bonaval. Lina, non me enteraba de nada, que li así, esta cantiga está en galego portugués. E iso non me decía nada daquela, non? Pensaba que era, cando lín, pensei, mira que este texto é maravilloso, é moi bonito, impactoume profundamente, e memoriceino
Estive ali na clase así, lendo e relendo a cantiga, e cando cheguei a casa dixen aos meus pais que quería estudar literatura medieval cando fora a carreira, non? E recitaba este texto todos os días cando chegaba a casa, de tanto que me gustou. E claro, olvideime da cantiga cos anos, non fixen, que non realicei, non cumprín esta promesa que fixen cando tinha 14 anos, claro. Foi unha carreira de xornalismo e non me gustou, non sentime tan satisfeita. E o que pasou foi que apunteime ás clases de filoloxía, no? Para a universidade outra vez, fixen outra carreira simultaneamente. E no primeiro día a profesora de literatura portuguesa escoleu ler esta cantiga como a primeira actividade. E lemos xuntos, e claro, acordeime inmediatamente. Cando empezou a dona que amo, e eu, e teño por señora, mostrádeme a Deus sin prazer, senón, dádeme a morte. E a profe, claro, quedou un pouco asustada, non? E díxome, suspendiches esta materia? Xa sabes o que imos facer aquí hoxe? E eu, non, que teño unha historia un pouco antiga con esta cantiga. E díxome, pois estás interesada en aprender o galego? E daquela non sabía, galego era unha lingua, Galicia existía, non existía, era dunha familia moi humilde, non viaxábamos a Europa, que non tiña saído nunca do Río de Xaneiro, se cadra tiña ido a São Paulo, que é a cidade que está xusto preto do Río, e non sabía de nada. E pediume que agardara a ela cando rematara a clase, e ali acompañoume ata este programa onde estou. E levo 10 anos ali, aprendendo moito porque temos estes lectorados, non? Que acaban difundindo a literatura, a cultura, a lingua, o que sexa, na universidade. Entón, o público que temos non son persoas que emigraron ao Brasil, somos brasileiros que nos integramos na universidade e facemos estas actividades máis académicas, non? Este contacto co galego é un pouco máis académico dende ali. E cal é o motivo de visita ao ILGA, o Instituto da Lingua Galega? Sempre tive moitas ganas de vir ao ILGA, non sabía que como investigadora de literatura podía acceder a esta estadía, e comentoume Elisa hai un ano, creo, e faceme moita ilusión, porque como fixen os cursos de verán de galego para estranxeiros, unha das primeiras visitas que fixemos pola cidade foi ao ILGA. E acordo perfectamente que cando vin persoas que xa lía os artigos dende Brasil, como Elisa, Regueira, no? E que quedei así abraiada, como se foran artistas, porque para mí o eran, non? Porque estudaba en Brasil e ali líamos moitísimos do que producían aquí no ILGA. Entón, fixome moito impacto, así que estaba moi agradecida pola visita e tal. E tamén nos cursos, os meus profesores de conversación traballaban aquí. Entón, isto tamén facíame así como ilusión. Estas persoas con quen tanto aprendín formáronse aquí tamén, non? Vexo o instituto como un polo de investigación moi potente que nos chega ata o Brasil, non? Cos estudos, os atlas, os dicionarios e os congresos tamén que facedes e tal. Eso tiña moitas ganas de estar, está sendo moi proveitoso, moito máis así do que podería imaginar, porque este contacto coa xente, a inmersión lingüística tamén, que fago de falar todos os días cos compañeros e as compañeiras, tamén está axudándome moito a profundizar o que fago na tese. Gustache Galicia? Volverás? Gústame moito, penso que é o sitio máis bonito do mundo, de verdade. E mira que, como xa vin hai 10 anos, viaxei un pouco nesta última década, non? E sempre penso que vou atopar un sitio onde me sinta como me sinto aquí, pero a verdade é que non atopei ningún sitio. Síntome un pouco en casa, e a verdade é que sempre me pregunto, é porque ti és medio galega. Non, son totalmente brasileira, ademais moi carioca, como chamamos a xente que vive no Río de Xaneiro, e recoñezo que non son galega para nada, pero é que non fai falta. Sinto que aquí tamén é a miña casiña, e hai como a Praza do Obradoiro, que non sei por qué é o lugar que máis me gusta no mundo. No mundo. E foi o lugar tamén onde rematei a novela que escrevín sobre Galicia. Entón tamén é un sitio que a min é moi relevante, non?
E, non sei, gústame ás veces pola noite, cando xa é madrugada, camiñar ali só a escoitar as campás da catedral, non sei, pareceme como moi, non sei, vi este sitio nas pelis e cando estou ali é como se estivera en outra realidade, en outra dimensión. E tamén sinto que dende a primeira vez que vin aquí deixei unha parte de min. Entón, volver a Galicia sempre é volver a topar unha parte miña que non regresou ao Brasil e non quere regresar nunca. Entón é tamén, non sei, unha forma de autocoñecemento, de atopar estas diferentes versións que existen aquí, que non poden existir en Brasil, porque ali é outro contexto, non? É outro tallane, falo outra lingua e tal. E aquí teño outros amigos, unha outra historia, e gústame moito. E teño ganas, claro, de volver sempre que poida, e un día, se cadra, non marchar nunca máis ao Brasil, e ter aquí finalmente esta casiña que tanto vexo, non? E sinto e construo a modiño todas as veces que veño. E o Ilga volverás? Seguramente. E creo que estar aquí e acompañar todas as investigacións que facedes está inspirándome tamén a pensar na lingua. Porque claro, ainda que sexa de literatura galega, non hai como estudar o galego, non? Cualquera parte da cultura sin falar da lingua. Entón tamén teño moitas ganas de involucrarme en algunha investigación de lingua, porque penso que como falante de portugués tamén teño un pouco de cousas para enriquecer o debate que falamos sobre o futuro do galego, as novas perspectivas, cara a lusofonía, ou este futuro que ainda está un pouco vacilante, non? E tiña moitas ganas de contribuir, non solamente falando galego, investigando galego, pero traballar con un instituto como o ILGA, non? Que fai moitísimo pola lingua e para que o galego sempre teña as súas albas e os seus mañás, non?